pegados aos fogóns e con moi bo humor. Así foi como se viviu unha fin de semana de infarto na xira de Vilalba, onde a comida xogou un papel protagonista. Facemos aí un xamón aí cocido, e despois temos un plato especial, que é un cordero ao forno ás 4 da tarde en punto, que eso non hai gitano que salte. Xoxe hai churrasco, ensalada e panada. E mañá hai alas de polo, choricillos, lomo, ensalada. Para preparar todo o que se lles ven en riba, traballan dende aí varios días. O miércoles porque tens que empezar os preparativos antes, porque senón andas ás carreiras. E como xa temos experiencia nisto, tens que montar 3 ou 4 días antes. Vimos uns días antes, marcamos o territorio, con unhas cintas marcamos os árboles e despois unha víspera ou hoxe pola mañá marcamos. Vimos montar o toldo, bueno, veñen eles, e hoxe pola mañá vimos, montamos o toldo, as mesas, os bancos, e xa traemos a comida, a bebida e todo. A maioría deles repiten ano tras ano nas festas da capital chairega. Facemos que iras de fai 30 anos ou 30 e pico. Xa viñamos con meus pais, despois cos amigos e ora cos xente sempre. Chavales, cantos anos levades vindo a xira xa? 12 ou 13 anos. De feito, Mara ainda recorda cando viña en familia de cativa. Pois eu creo que tiña sobre 7 ou 8 anos. Que fixo meu pai tamén o caseto e estuamos aí todos con 7 anos, sí. Mas o conto cambiou moito. Vívelo de outra maneira. Tú, cando empezas a ser un pouco máis adolescente, queres vir aquí porque estás sin os pais, meteste para a Carballeira e entonces xa, en plan, son maior. Aunque teña 12, 13 anos, son maior. E cando vas con teus pais, tens que estar ali e non te podes mover. E non se trabucaba. Chegamos a Carballeira e semella que aquí a festa vívese dunha maneira moi diferente. Bueno, é un pouco estar aquí na Carballeira ou máis familiar abaixo, en plan comidas, borrachera, para pasarlo ben. Vimos a festa ao mediodía, estamos aquí durante toda a tarde, vamos á festa á noite e dormimos na casa, aínda que algúns compañeiros sí que se quedan a dormir. Fano nestas casas improvisadas feitas por lonas e paus. Calquera refuxo é apto se a festa é boa, iso sí. Teñen toda a fin de semana ben organizada para non perder nada. Baixamos o sábado xa con toda a comida, a bebida, comemos, vamos a xa un vermú, e despois vimos outra vez pa aquí, xuntámonos pa comer, e despois festa toda a tarde. Económicamente, toda a festa ten unha parte positiva. Iso é algo que José sabe moi ben. É unha xa un vermú moi larga, onde a xente ben toma moito o vermú, e o pasa moi ben, tú me non ves por aí, están todos de juerga, con auga, con todo. Toca dicir adeus a xira un ano máis, pero as festas de San Ramón continúan en Vilalba durante toda a semana. Farano coas actuacións de orquestas da talla da Panorama ou do Combo Dominicano.